Ola a todas e a todos. Seguimos co tema 7, o aparello escritor. Hoxe vamos a continuar coa segunda parte deste tema e o que vamos a tratar no tema de hoxe é da composición dos ouriños. Na primeira parte falaremos deste asunto. Bueno, os ouriños, como ben sabedes, é un líquido de cor máis ou menos amarelado, que a súa cor vai a depender da cantidade de auga que teña, o que chamamos do grado de hidratación, así se ten moita cantidade de auga, o líquido é case clariño, mentras que se ten menos cantidade de auga e moitas sales concentradas, terá un color moito máis amarelo. Por outra banda, é un líquido que se produce como resultado dos procesos que estudamos na parte anterior do tema, os procesos de filtración, reabsorción e secreción, que, como vimos, se producían nos nefróns. Si vemos o pH dos ouriños, vemos que varía lixeiramente en función de parámetros como, por exemplo, o tipo de alimentación. As persoas que comen moita carne normalmente teñen os ouriños máis ácidos que os que toman máis ben vegetais, por exemplo. Se analizamos a composición dos ouriños, vemos que están feitos de tres tipos de sustancias. Por un lado, a mayoritaria é a auga, con 95%, as sales minerais, un 2%, e sustancias orgánicas variadas, un 3%. Se falamos das sales minerais, as máis importantes son os cloruros, os carbonatos, os fosfatos e tamén os sulfatos e algunha pequena cantidad de sales amoniacais. Se falamos das sustancias orgánicas, as máis importantes son a urea e o ácido úrico, que son sustancias producidas a partir de residuos nitroxenados. Tamén o ácido hipúrico e a creatinina son sustancias máis ben, a creatinina, por exemplo, ten origen proteico, e pigmentos que se producen por a descomposición de outras sustancias no interior do corpo. Falemos de todo isto. Falemos das sustancias orgánicas. Bueno, as sustancias orgánicas, unha sustancia orgánica fundamental nos ouriños é a urea. E a urea se produce, digamos, por unha combinación do amoníaco que procede do catabolismo dos aminoácidos das proteínas, que se xunta co dióxido de carbono e esa combinación produce esta molécula que vedes aquí, que é a molécula de urea, non? A súa concentración é de 20 gramos por litro aproximadamente. Outra sustancia que temos é o ácido úrico, que se produce en este caso polo catabolismo, pero das bases nitroxenadas procedentes dos ácidos nucleicos. Estas bases nitroxenadas se transforman en ácido úrico, esta molécula que vemos aquí, e que tamén é unha molécula tóxica que o noso corpo ten que expulsar. Hai outras sustancias como o ácido hipúrico, en este caso só ter unha orixen externa por os alimentos que tomamos, por exemplo, abonda moita nas froitas, non? E tamén, pois, o exceso hai que expulsalo fora. A creatinina, que procede do catabolismo das proteínas, e que esta molécula que vemos aquí, tamén os pigmentos, un deles, por exemplo, este que temos aquí é a urobilina, que proceden da degradación de sustancias producidas no interior do corpo. En este caso, a urobilina procede da degradación da hemoglobina, que é un componente fundamental, como todos sabedes, dos glóbulos vermellos, e é o fígado quen se encarga de producir esta degradación. Tamén temos sustancias que teñen que ser degradadas, como, por exemplo, pois, restos de hormonas ou de medicamentos que non poden andar circulando polo corpo, como, por exemplo, a penicilina, que, digamos, no fígado son degradados e que forman, ao final, acaban sendo expulsados a través dos ouriños. Ben, que problemas teñen que ten a composición dos ouriños? Bueno, pois, en principio, a composición dos ouriños soe ser máis dunha persoa sá, soe ser máis ou menos fixa, non? Pero se aparecen sustancias nunha concentración superior ao normal, entonces esas sustancias nos poden indicar a existencia de algún tipo de enfermidade. Como, por exemplo, temos o caso de da glicosuria, que é unha enfermidade que se produce por un exceso de glicosa no sangue, non?
Entonces, exceso, perdón, de glicosa nos ouriños. Esos ouriños son normalmente de un color un tanto máis amarelado, como que vemos aquí na foto, non? Tamén temos a albuminuria, producida por un exceso de albúmina, que é unha proteína que o corpo necesita e que non podemos desprendernos dela a través dos ouriños porque, digamos, es como sería malo para o funcionamento do noso corpo. Tamén sustancias sólidas que poden acumularse no interior do aparello excretor, como os cálculos renais ou a arenilla que se forma e que, bueno, pode obstruir ou pode, e iso todo pode facer que funcione mal todo o sistema excretor e cambiar as concentracións de sustancias que ao final acaban saindo a través dos ouriños. Ben, a cantidad de ouriños que diariamente se soe excretar unha persoa normal é entre 1000 e 1500 centímetros cúbicos. E os ouriños, unha vez producidos nos riles, na pelve renal, van a ir viaxar polos uréteres, por estes tubos que vemos aquí, mediante unhas concentracións musculares, e van a chegar á vexiga. A vexiga é como unha bolsa muscular que ten unha capacidade de medio litro, pero que se pode expandir, non? Porque ao ser un músculo ten esa capacidade de expansión, non? E dentro se enche dos ouriños que se van acumulando e na parte final hai un esfínter interno de carácter, digamos, involuntario que rodea o que sería esta parte que é o colo da vexiga, non? Cando está moi cargada de ouriños a vexiga, entón este esfínter permite a saída e sale a través da uretra, e na uretra hai un segundo esfínter, en este caso que é un esfínter uretral de carácter voluntario, que regula a salida dos ouriños no momento en que é adecuado botalos fora. Ben, se facemos unha comparación entre a composición do sangue e a composición dos ouriños, vemos que hai notables diferencias. Por exemplo, no sangue temos células como os glóbulos brancos, vermellos e plaquetas. En cambio, nos ouriños non hai células nunha persoa sá. Se unha persoa ten algunha enfermidade, sí que poden aparecer células, por exemplo, glóbulos vermellos, e pode aparecer, por exemplo, unha sangue vermella por culpa deses glóbulos vermellos, non? Pero eso, xa digo, é en caso dunha enfermidade. Sustancias como a auga, o cloruro sódico, o potasio, sulfatos e fosfatos están en menor cantidade, en menor proporción no sangue que a que vamos a topar nos ouriños. Es decir, que o noso corpo vai a tender a desprenderse de todas estas sustancias, non? Ben, en cambio, sustancias que son boas e importantes para o funcionamento do noso corpo, como as proteínas, os lípidos e a glicosa, están nunhas proporcións no corpo dunha persoa sá, unhas proporcións determinadas, proteínas 80 gramos, lípidos 6 gramos e glicosa 1 gramo. Bueno, pois, en cambio, se esa persoa sá, se analizamos os seus ouriños, non expulsaría ningunha destas tres sustancias, non? Se non ten ninguna enfermidade, digamos que esas sustancias non deberían sair a través dos ouriños. Outras sustancias, como a urea, o ácido úrico e o amoníaco, sí que son sustancias tóxicas e van a estar en menor cantidade no sangue que a que vamos a topar nos ouriños. Por qué? Porque queremos que estas sustancias resulten expulsadas, xa que dentro do noso corpo podrían causar problemas pola súa toxicidade. Ben, o color do sangue todos sabemos que é vermello debido á hemoglobina, pero cando a hemoglobina se destrúe no fígado, se forma urobilina, e a urobilina é a que resulta expulsada polo aparello excretor e lle dá ese color amarelo característico aos ouriños. Ben, outro órgano excretor importante son as glándulas sudoríparas. Se analizamos un pouco como están situadas, vemos que no noso corpo hai unha capa externa donde está a pel, que chamamos epiderme, e debaixo dela, xusto debaixo dela, hai outra capa que é o que chamamos a derme, que tamén se chama tecido subcutáneo, non? Ben.
Ali, ao longo da derme, aparecen pelos, e os pelos ás veces teñen músculos que se chaman músculos erectores, que serven, no caso dos seres humanos, serven para poñer os pelos de punta, que realmente non teñen demasiada funcionalidade, pero en cambio sí que son importantes nos animais para determinados procesos, como conservar o calor, por exemplo, non? Ben, vemos que os pelos na parte de abaixo teñen o que chamamos o bulbo piloso, e en outra parte da derme aparecen estas estructuras que son as glándulas sudoríparas. Aquí é onde se fabrica o suor. Vale. Estas glándulas sudoríparas se conectan por o que se chama un conducto excretor da glándula, polo cal o sudor acaba na superficie da pel. Tamén temos outras glándulas, como son as glándulas sebáceas, en este caso conectados aos bulbos pilosos, aos pelos, e que o seu contido vai a sair ao exterior a través da mesma abertura polo que sale o pelo. Ben, falemos das glándulas sudoríparas. Ben, as glándulas sudoríparas son glándulas de secreción externa, es decir, que botan sustancias fora do noso corpo. Non? Está formado por un conxunto de túbulos apelotonados que teñen un tubo excretor que bota o sudor cara á superficie da pel. Ben. Hai dous tipos principais de glándulas sudoríparas. As glándulas ecrinas, que son estas de aquí, e que están en todo a pel durante toda a nosa vida, dende que nacemos hasta que morremos, vale? E hai outras que se chaman glándulas apocrinas, que aparecen máis ben na pubertade e que aparecen só en determinadas zonas do corpo, nas axilas, no pube, nas areolas mamarias, etc. etc. Ben. As sustancias excretadas polas glándulas sudoríparas é o que chamamos o suor e se compón basicamente de auga, nun 99%, de sales minerales, sobre todo cloruro sódico, e de sustancias orgánicas, como a urea, a creatinina e diversas sales de ácido úrico. Como vedes, esta composición non difire moito da composición da orina. Quizás ten menos cantidade de sales de sustancias orgánicas, pero básicamente sería como a orina. Pero, en cambio, a veces o suor huele. Bueno, pois entón aquí hai que distinguir de que suor é o que produce olor, porque si as glándulas ecrinas, estas que temos por todo o corpo, digamos, son incoloras e producen un suor de tipo incoloro que ten máis ben un pH ácido e que está formado por unha composición salina diluída. Vale. En cambio, as glándulas apocrinas producen un suor máis turbio, máis ben dun pH neutro ou alcalino, e estas son as que producen o mal olor. Son aquelas que se atopan en lugares como as axilas e o pube e que, por tanto, son as que afan que, por exemplo, as adolescentes, cando non se cambian de roupa, pois teñan moito olor corporal, non? Por que huelen? Porque estas sustancias teñen unha composición nitroxenada e orgánica máis importante que a que tiñen as glándulas ecrinas. Non? Ben, a función do suor, en principio, ten dúas funcións o suor. A primeira función, evidentemente, é a excreción de sustancias de refugallo do catabolismo. Igual que botamos nos ouriños as sustancias que non queremos, tamén as podemos botar a través da pel, sobre todo a urea e o ácido úrico. Pero o sudor ten outra función moi importante. A función é regular a temperatura corporal, non? Impedindo que se eleve excesivamente o calor do corpo. Cando se eleva o calor do corpo excesivamente? Pois cando fai moita calor externa ou cando facemos deporte e o noso corpo se quenta. Entón, digamos que o suor é un truco que aprendeu o noso corpo para tratar de arrefriar o corpo. Como? Pois o que fai é botar, digamos, o suor á superficie e ao estar na superficie esas gotas de suor atrapan, extraen o calor corporal cara fora, non? Baixando a temperatura do corpo. Aquí vemos unha persoa facendo deporte e vemos cunha cámara termográfica como realmente todo o seu corpo está desprendendo calor. Se o calor chegara
a un nivel alto, podría ser peligroso. Por eso o suor evita este proceso. Ben. Como se excreta o suor? Pois a excreción do suor depende de cousas como, por exemplo, a temperatura ambiental, non? O de a cantidad de exercicio que fagamos ou do funcionamento do propio ril. Por exemplo, se temos que estamos nun día frío, podemos ata sudar entre 0 hasta medio litro, digamos, de sudor ao día. En cambio, un día caluroso podemos chegar a sudar 2 ou 3 litros de suor. Se facemos un deporte ou un traballo físico moi intenso, podemos chegar a excretar ata 3 ou 4 litros de suor nunha hora. Por tanto, isto é fundamental porque se estamos facendo un deporte moi intenso, é moi importante o hidratarse para compensar as perdas que se producen polo suor excesivo. Ben, falemos das enfermidades típicas do aparello excretor. E vamos a empezar por unha que se chama a glomerulonefrite. A glomerulonefrite é unha inflamación dos glomérulos. Aquí vemos un ril normal e aquí vemos que en este ril normal aquí están as nefróns e dentro dos nefróns están os glomérulos e estes glomérulos se inflaman. A razón é diversa, pero sobre todo suele ser por un proceso de tipo inmunolóxico, por un complexo inmune que produce esa inflamación. Por exemplo, unha reacción inmunolóxica que se produce a unha toxina elevada ou producida por unha bacteria, un streptococo, non? Que normalmente infectou algunha outra parte do corpo, normalmente suele empezar pola farinxe e logo, fixadevos, acaba afectando aos glomérulos. Ben, que síntomas ten? Bueno, pois os glomérulos se inflaman e como están inflamados, pois non realizan ben o seu traballo, que é o traballo de filtrar o sangue. Entón, estes glomérulos inflamados permiten que sustancias sanguíneas, das células sanguíneas ou proteínas, pasen ao filtrado glomerular e, por tanto, digamos, poden producir síntomas como, por exemplo, a hematuria, que é os ouriños que teñen sangue, e vemos os ouriños vermellos que vedes aquí. Tamén pode producir outro síntoma que é a proteinuria, que os ouriños teñen unha excesiva cantidad de proteínas. Cal é o pronóstico? Pois o normal é que esta enfermedade se cure soa, non? De xeito natural. Pero ás veces se producen cambios que poden chegar a ser permanentes, producindo unha enfermidade de que falaremos logo, que é unha enfermidade que pode ser grave, que é a insuficiencia renal crónica. Ben. Outra enfermedade importante é a pielonefrite, que é unha inflamación que se produce en un ou ambos riles e que afecta as nefronas. Aquí vemos un ril normal e aquí vemos un ril afectado por pielonefrite, donde vemos que os cálices acaban romos, non? Porque se vai, digamos, destruindo en parte o ril. Ben, cales son as causas desta enfermidade? Pode ser unha complicación por culpa dunha infección. Por exemplo, nas mulleres soe ser unha infección nas vías urinarias inferiores. E esa infección quen a produce? Pois a produce unha bacteria. No 75% dos casos o produce esta bacteria que vedes aquí que se chama Escherichia coli, non? Ben, cales son os síntomas? Pois nos casos xa avanzados, nos casos agudos, aparece febre, calafríos e dor no ril do lado que este afectado. Ben, o pronóstico, pois se a enfermidade se fai crónica, a veces se pode facer asintomática, é dicir, a persoa pode non notar nada, aínda que o seu ril se está degradando, estropeando, non? E entonces, se isto continúa, pode chegar a producir unha importante afectación da función renal, o que chamábamos antes unha insuficiencia renal, que logo veremos con máis detalle. Outra enfermedade típica do aparato excretor producido neste caso na vexiga é a cistite. E a cistite é unha inflamación das paredes da vexiga. Que é a vexiga? A vexiga é como unha bolsa muscular que se pode expandir, non? E se enche de ouriños. Pero se esa bolsa se inflama, eso causa unha dor
sobre todo na micción, cando queres ouriñar, pois costa, incluso ás veces pois tes outros síntomas como o tenesmo, que é ter ganas de ir oriñar repetidamente, pero non ser capaz de facer, de botar a ouriña fora, ou tamén a polaquiuria, que ven sendo ir moitas veces ao baño e mear pouca cantidade, non? A facer pouco pis de cada vez. Ben. Outra enfermidade importante son tanto o síndrome nefrótico como o síndrome nefrítico. Estas enfermidades se producen por a presencia, se detecta a presencia de proteínas nos ouriños, o que é a proteinuria, sobre todo dunha proteína, que é a albúmina, non? E isto vai a desaxustar o equilibrio osmótico que dentro do corpo, producindo o que como síntoma un edema e tamén unha hiperlipidemia. Que ven sendo isto? Ven sendo un exceso, unha acumulación excesiva de algúns lípidos, como colesterol, fosfolípidos e triglicéridos, que estarían nos líquidos plasmáticos, alterando un pouco a composición do plasma, por así decirlo. Ben, a proteinuria se produce porque hai un aumento da permeabilidade da cápsula de Bowman que permite pasar as proteínas do sangue cara aos ouriños por tanto hai unha perda de albúmina, que é unha proteína importante para o noso corpo. O noso corpo intenta compensar esa perda fabricando no fígado máis albúmina, pero o fígado non é capaz de compensar a cantidad de albúmina que fabrica coa que se perde neste proceso de proteinuria. Ben, que síntomas produce este síndrome nefrótico? Pois uno deles é o edema. Un edema é unha inflamación que se produce por que o líquido se sale do sangue e se mete en outros espacios do corpo, como son os espacios intersticiais, que están nos ollos, nos nocellos, nos pés, producindo inflamación destas zonas. Cales son as causas do síndrome nefrótico ou do síndrome nefrítico? Pois normalmente son causas relacionadas con outras enfermidades que están asociadas en esa persoa. Por exemplo, a diabetes mellitus, a artrite reumatoide, o lupus, os linfomas, as leucemias, algún tipo de infección, algúns tipos de fármacos e tamén a hipertensión en ocasións. Ben, falemos da insuficiencia renal. Decíamos que había dous tipos de insuficiencia renal. Había unha insuficiencia renal aguda e unha insuficiencia renal crónica. Que ven sendo isto? É unha disminución ou interrupción do que é a función renal. O RIL deixa de facer o seu traballo, por así decirlo. Vamos a falar primeiro de insuficiencia renal aguda. Esta é un cesamento brusco da función renal. De repente o RIL deixa de traballar, por así decirlo, ¿no? Producíndose pois síntomas como hiperazolemia, que é un aumento de sustancias da urea e de sustancias de tipo de nitroxenado, que son sustancias tóxicas, en sangue. Esas sustancias non resultan expulsadas e se acumulan no sangue. Tamén unha escaseza do fluxo urinario, o que chamamos, se é escaso, é oliguria, e se é nulo, é anuria, non? Ben, as causas desta insuficiencia pois son moi variadas. Unha delas pode ser, por exemplo, un rego sanguíneo por así decirlo, escaso, non? Tamén pode ser debido a enfermedades de tipo renal, que pode afectar a unha parte dos nefróns, como os glomérulos, os túbulos renais, ou tamén por cálculos renais que se atoran os riles e non deixan que o ril poda traballar, porque non pode circular o fluxo de ouriños cara a vexiga, por así decirlo, non? Vemos que as causas son variadas. A máis importante, quizáis, a diabetes, vale? Ben, logo está a insuficiencia renal crónica. Hai unha disminución progresiva, normalmente esa vai, co paso do tempo vai aumentando hasta que esa disminución se fai irreversible e digamos que o RIL deixa de funcionar, non? A función renal acaba totalmente anulada, por así decirlo. Cales son as causas? As causas poden ser algunhas das enfermedades que vimos antes, como por exemplo a glomerulonefrite crónica, a pielonefrite,
a enfermidade politiquística, que veremos máis adiante, tamén un golpe ou un traumatismo no tecido renal que fai que o ril deixe de ser funcional, etc. etc. Os síntomas, pois normalmente ocorre en tres fases, en tres estadios. Un primeiro estadio onde a persoa pode non notar nada, pero en cambio se está a producir dentro dela unha destrucción de ata o 75% dos nefróns, e, bueno, pois o que ocorre é que o resto das nefronas, o 25% das nefronas, siguen facendo o seu traballo e a persoa non nota nada. Pero a partir desa primeira fase chega unha segunda fase donde siguen destruíndose nefróns e, por tanto, xa o filtrado glomerular xa empeza a cambiar os niveles plasmáticos que ten de sustancias de refugallo que non son eliminadas e, por tanto, se acumulan sustancias tóxicas como sustancias nitroxenadas, urea, ácido úrico, creatinina no sangue, que ao final se converten en problemáticas. Entón chegaríamos ao estadio final, donde sería unha insuficiencia renal terminal, donde xa se perderon máis do 90% das nefróns e entón resulta que os niveles plasmáticos xa son tóxicos dentro do corpo e aquí só hai dúas solucións posibles e é a diálise, se conectarte unha máquina que te limpie o sangue, ou o transporte renal, que te den que unha persoa te poda ceder un ril. Ben. Se falamos da insuficiencia renal crónica, os síntomas son o edema, que son a hinchazón que vimos antes porque os líquidos se van a determinadas zonas do corpo, porque retemos sales e augas minerales en zonas indebidas, por así decirlo. A acidose é que os riles non son capaces de excretar sustancias ácidas e o noso plasma se convirte en ácido, por así decirlo. Aumento de nitróxeno ureico en sangue, é dicir, acumulamos sustancias nitroxenadas e urea no sangue, se elevan tamén os niveis de potasio, non? Que poden causar un problema asociado, que é unha parada cardíaca, non? E tamén, a veces, a anemia, non? Porque unha consecuencia indirecta é que se deixa de producir eritropoyetina, que é unha sustancia imprescindible para a produción dos glóbulos vermellos, dos eritrocitos. Tamén ás veces se produce outra enfermidade que é a osteomalacia, non? Xa que os riles xa non poden coller a vitamina D e convertela nunha forma activa para que esta poda absorber o calcio no intestino e que depositar este calcio nos osos. Entón, fixadevos que ten consecuencias en distintas partes do corpo. Ben, outra enfermidade é a enfermidade poliquística, que é un trastorno de tipo hereditario que se produce porque se producen quistes, aquí os podedes ver, no ril, non? Que van aumentando de tamaño cada vez e van producindo unha insuficiencia renal que pode chegar a ser crónica, non? En moitos casos. Ben. Outra enfermidade é a diabetes insípida, que se produce porque se excreta un gran volumen de ouriños, entre 5 e 15 litros ao día, non? Son ouriños evidentemente moi diluídos, con moita cantidad de auga, xa que unha consecuencia desta enfermidade é que as persoas teñen que beber moitísimo, non? Unha sede extrema, o que chamamos unha polidipsia. Ben, esta enfermedade se produce por un defecto dunha hormona que é a ADH e cando en ese sentido pode ser por dous motivos. Pode ser que se produzca o que chamamos diabetes insípida central e é que non se produce esa hormona e, por tanto, pois esa hormona non fai o seu traballo, non? A hormona antidiurética, ou pode ser que se produzca porque as células do túbulo colector, que é onde esa hormona actúa, son que chamamos células diana, pois non son estimuladas, son insensibles a esa hormona e, por tanto, non fan nada. Esa hormona, aínda que teña hormona, a hormona non actúa, por así decirlo, non fai o seu traballo e, por tanto, se xenera este problema que require que a persoa estea bebendo auga todo o tempo, non? O tratamento é, para os primeiros, para os que teñen diabetes insípida central, é administrarlle a hormona ADH. En cambio, os segundos, aínda que lle administres hormonas, non van a responder este tratamento.
Vale. Os cálculos renais prodúcense pola cristalización de sales que se producen nos ouriños. A unirse as sales, a estar cerca unha de outra nos riles ou na vexiga, van cristalizando e forman cristais como os que vedes aquí, que lle chamamos cálculos renais, que a veces poden ter un tamaño centimétrico estos cálculos. Vale, cales son os síntomas? Os síntomas de esta enfermidade normalmente que se producen os ouriños anormalmente ácidos ou básicos que xeneran a formación destos cristais, non? Sobre todo cristais de oxalato cálcico, ácido úrico e fosfato cálcico. Estos cristais teñen un certo tamaño e obstruyen, digamos, o paso dos ouriños por determinados lugares. Por exemplo, aquí ou aí xusto nos uréteres vedemos que obstruyen o paso das ouriños e isto pode levar consigo unha dor moi intensa, por suposto, nas costas, onde están os riles, ou onde se produce a obstrucción, ou tamén infeccións de tipo urinario, incluso levar consigo, como xa vimos antes, unha insuficiencia renal, porque os riles deixan de facer o seu traballo, non? Entón, que podemos facer para solucionar isto? Pois podense eliminar elesós, ás veces se rompen eses cristais elesós sin necesidade de que ocurra nada, ou se pode abrir os riles e extraer mediante unha intervención cirúrxica ou abrir os uréteres e extraer os cristais que están ali atascados, ou pode utilizarse unha máquina de ultrasons que fai litrotiricia, aquí temos os cristais, aquí mandamos os ultrasons, que son estas rayiñas azuis, e estos ultrasons rompen os cristais en arenilla pequena que xa é máis facilmente expulsada polo corpo. Ben, vamos a falar da hemodiálise, que é o último apartado deste tema. Ben, a diálise digamos, é cando os riles sufren unha enfermidade, algunha destas que temos comentado neste capítulo anterior, pode producir infeccións, inflamacións, que pode ser que fagan que o ril deixe de facer o seu traballo. Es decir, o ril deixa de filtrar o sangue e eliminar as sustancias de refugallo, eliminar as impurezas, non? Entonces, pode ser que ese problema sea transitorio ou porque ese problema se cronifique e acabe producindo unha insuficiencia renal aguda e entonces digamos que necesitamos que o ril volva a realizar ese traballo e para eso recurrimos ao procedimento que chamamos diálise, non? A diálise, as razóns de que ocurra isto son variadas, por exemplo, por medicamentos que dan en o ril, ou digamos, outras razóns, como por exemplo, pode ser a hipertensión arterial, a diabetes, ou infeccións, ou razóns variadas. Entón, que podemos facer cando temos un ril que deixou de funcionar? Pois temos dúas solucións, o trasplante ou a diálise. Nós vamos a falar aquí da diálise. Que é a diálise? A diálise é un procedimento que permite separar do sangue as sustancias tóxicas, non? En que se basea? Pois se basea no principio de osmótico da diálise. Utilizando unha membrana semipermeable, o que fai é permitir o paso de sustancias disoltas e esas sustancias van a conseguir pasar dun lado da membrana a outro, non? E, por tanto, vamos a conseguir separalas, esas sustancias tóxicas, das sustancias non tóxicas, utilizando unha máquina de diálise, non? O que chamamos un ril artificial, non? Bueno, entón, esta máquina o que recibiría o sangue a través dun tubo conectado, aquí temos, por exemplo, unha persoa que vai a sufrir diálise, se extrae sangue a través dunha máquina, non? Se bombea sangue, se lle bota unha certa sustancia, unha certa cantidad de anticoagulante para evitar que a sangue, cando ve por estes tubos, se coagule, non? Esa sustancia suele ser heparina, vale? Logo,
se fai pasar a través dunha máquina que é o dializador, o tubo de diálise, ali por este proceso osmótico de diálise o que se fai é separar as sustancias tóxicas das que non son, as sustancias tóxicas son enviadas fora, e as sustancias xa as sustancias que xa se eliminou a toxicidade son incorporadas de novo ao fluxo sanguíneo de unha persoa a través dunha vea, non? Ben, eh, xa vos dixen que hai que utilizar ás veces anticoagulantes para evitar que a sangre se coagule, pero iso tamén crea un novo risco, que é o risco de producir hemorraxia nunha persoa, non? Por iso, un dos problemas que ten esta técnica é que require de moito tempo. Unha persoa que fai diálise pode chegar e estar incluso varias horas, non, nunha máquina de diálise. Hai outro tipo de diálise nova, ou máis recente, que se fai no peritoneo, que se chama diálise peritoneal, non? Porque o peritoneo é unha membrana que rodea pois, o abdomen, esta membrana que vemos aquí, e unha membrana que está moi irrigada pola sangue. Entón pode, ás veces, esta membrana facer a función de filtro. O que facemos é meter aquí ao líquido que queremos neste espacio peritoneal, o líquido con desfeitos que queremos limpar, e o líquido bo para o corpo vai atravesar a membrana, mentras que o líquido que digamos tóxico, o que hai que expulsar fora, o recollemos e o botamos fora. Entonces, esta técnica é interesante, pero ten un certo maior risco de infección, non? Ben, por último, nos queda falar do trasplante de ril, non? Que é cando a mellor solución que temos cando xa o ril deixou de funcionar completamente, non? Se pode vivir cun só ril, non? Pero cando fallen os dous, a persoa non ten máis remedio que esperar un trasplante de ril mentras pode estar conectado a unha máquina de diálise un certo tempo, non? Ben, un ril novo vai a proporcionar toda, non só esa función de filtro da que falamos, sino outras funcións que tamén son importantes como as funcións hormonais ou as funcións reguladoras, non? Que eso sí que non a fan a máquina de diálise, por exemplo. Por eso é unha mellor solución un trasplante de ril para as persoas que teñan un ril non funcional. Ben, esta operación é unha operación que se fai moi frecuentemente. Os cirurxáns teñen moita experiencia a hora de facela e, por tanto, normalmente ten un risco, digamos, baixo, ¿no? Dentro de que unha operación de un órgano importante é un risco baixo, ¿no? Porque é unha operación moi ben coñecida por parte dos médicos que a fan, ¿no? Ben, incluso ás veces é posible facer segundos e terceiros trasplantes, non? Si falla o primeiro trasplante porque se produce un rexeitamento do órgano, que ás veces se produce, pois se pode esperar un segundo trasplante. Hai que estar a anotarse nunha lista e acordadevos que estos órganos se producen por doación, ou de persoas que morreron, ou de persoas voluntarias, non? Que donan o seu ril, non? A un familiar, normalmente. E con isto chegamos ao final do tema.